Uns máis, Carlos Méisome, Lino Pellitero. Hola Lino, boas noites. Hola, boas noites. Carlos estamos esperando por él porque algo debe pasar, a mellor está escoitándolo na radio do coche. Vamos a dicirlle que non se apure demasiado porque estamos aquí tranquilos e que non teña problema. Juan González, que son eu, xúntanse o calor da radio en directo nas Lerias do Moucho, aquí nos estudios que a Radio Valmiñor ten en Nigrán. En frente nosa, detrás dun cristal, danos sinais os responsables, os técnicos, sabe Deus cantas cousas máis da emisora, Óscar e Marcelo, para decirnos que só quedan 2 minutos para entrar en antena ou que estamos a punto de rebasar o tempo do programa, que máis ou menos é o habitual de cada semana. A verdade é que xa nos estamos acostumbrando a este estudio e creemos que nos 2 últimos meses pasaron por el personaxes moi interesantes relacionados ca cultura e co Valmiñor, e que non é doado levar adiante un proxecto como este. Refírome por suposto a radio en xeral. Necesítase moito esforzo e dedicación, e dende as Lerias do Moucho e do propio Instituto de Estudios Miñoranos pensamos que tanto os profesionais de Radio Valmiñor, Óscar e Marcelo, como o Concello de Nigrán, que ao fin e a cabo é quen patrocina este medio, están a realizar un traballo de comunicación objetivo, plural e cultural que todos os veciños do Val deberíamos agradecer. Carlos está entrando ahora mismo na emisora, vamos a darlle paso. Boas noites, Carlos. Hola, boas noites. Moi ben. Pois nada, como decía, xa estou leriando un pouco, os nosos mouchos empezan a inquedarse, por iso, despois deste inciso, que de todas formas considero, espero que todos consideremos necesario, direi que se temos a sorte de contar nas Lerias do Moucho de novo unha muller interesada non só na cultura miñorana, senón que co seu traballo consigue recuperar e conservar moita da historia e da memoria do Val. Ela é veciña do Viso, en San Pedro da Ramallosa. Penso que dali son seus pais e tamén seus avós, e quizás por isto coñece perfectamente o sentir dos habitantes deste concello e deste Val. Ten unha feroz imaginación e unha envidiable capacidade de improvisación que queda reflexada no seu traballo. Pouco máis he de dicir para facer a presentación da nosa convidada de hoxe nas Lerias do Moucho. Tan só esperar que esta conversa enchesa co bo sentido de humor de Nieves Costa Rodríguez, Marita, conocida como Marita, de profesión contacontos. Boas noites, Marita. Boas noites. Bueno, quero decir que estou moi contento, porque ten personaxes da zona que en definitiva teñen a oportunidade de expoñer a Valmiñor o que traballa, non? Mira, non sei te comentou Juan que no programa facemos unha primeira parte na que nos referimos ao personaxe para coñecer un pouco, non? Comentaba que eres do Valmiñor. Sí. Contanos así recordos da escola, dos primeiros tempos, recordas experiencias onde estudiaste, dos primeiros momentos, cosas que te... Sí, estive no colexio público de Luiso, que era ao lado da miña casa, e estaba doña Elisa, unha maestra moi, xa donde ira ela, e estuve aí hasta os 9 anos. Despois marchei para as monxas, pero eses... As monxas onde? Amor de Dios, en Vigo, si hace sabios e santos. Pero en realidad comigo equivocaronse un pouco porque nin sabio nin santo saín, pero é igual, salín un pouquiño a hippie da casa, pero en fin. E a que edade marchas para Vigo? Os 9 anos. O sea que a infancia que pasas no Valmiñor cos rapaces é moi pouco tempo, non? É pouco tempo, 4 anos, 5 anos. De todas maneiras, como meu avó, polos dous lados eran labregos, pero por parte de miña nai, son daqui, a hora da verdad, viña a casa e andaba... ¡Ai, estou nerviosa! E resulta que, que sí que andaba moito, no carro da vaca e fun escoitando historias e fun observando, e eu, para min, eu me sentía en aquel carro de vacas, cando miraba as rapazas que viñan no Brán, eu era como se fora en la carroza de Lady Di. Porque elas me miraban así con unha cara extraña, e agora, da verdad, claro, eu, para min era algo maravilloso ir no carro dunha vaca, e entón, claro, e para min, eso é grandísimo, e recordo eso, como moi como algo moi bonito. Que pensarían elas as que estaban desde outro lado, ¿no? O contraste entre o mundo de
do amor de Dios e o mundo do Valmiñor era grande. Foi tremendo. Tremendo. Era tan grande que eu, o primeiro mes que estuve en ali, de tanto que chorei, se fixeron feridas nos ollos, así que podes imaginar, porque era como aquí era un páxaro e despois meteronme nunha xaula e eso foi moi duro. Pero bueno, Pero duro en que sentido? Na relación, por exemplo, con nenas que veñan do teu ambiente de cidade, nos intereses que ti tiñas con respecto aos intereses das tuas compañeiras, na atitude, porque o calificativo foi tremendo. sí. Porque Bueno, foi tremendo porque ahora da verdad pois que as costumes eran totalmente diferentes. Estar de estar na casa, ao lado da casa, a estar ali en aquel colexio donde había pois moito clasismo, moitas historitas, porque en aquela época, hai 31 anos, ai, por favor, resulta que, bueno, que sí que era, a diferencia era bastante grande, pero bueno, pero que me perdín, que xa non sei por onde. No, te comentaba, o calificativo de tremendo, supoño que sería por todo o que comentabas, non? Estabas dicindo as relacións, a exigencia, o tipo de hábitos. Estamos falando dun colexio de élite de Vigo. Sí, en aquel momento. Un colexio, pois, onde iban as clases sociais medias tirando para arriba, non? Sí, pero de repente, si eras filla de médico, pois tiñas unha categoría, pero si eras filla dun oficinista como era eu, pois a verdad, pois non, porque comías as obras das outras e cosas así, o sea, que pagabas o mismo, pero notaste clasismo incluso no trato sí, dentro do colexio? Sí, bastante grande, sí. O sea, que a experiencia no amor de Deus non foi o amor de Nada, no, a min quería, non sei, eu a verdad, fixeron con toda a boa fe, porque claro, querían que fora unha señorita, pero es que se equivocaron de sitio, eu que sei, era mellor quedar no viso. E hasta canto tempo estuve, Chadi, hasta que... Hasta os 18 anos, hasta que... Pero foron 9 anos de sufrimento ou foron solo o primeiro ano, despois a cousa foi mellorando? Despois xa como fun rebelde toda a vida, pois seguín sendo rebelde, e despois ao principio pasei o mal, naturalmente, pero despois unha data xa todo, naturalmente, porque non eso. E aparte que tiña unha amiga, Marisa Guerra, que foi miña amiga e sigue sendo miña amiga da alma, que éramos as dúas de aldea, e entón, pois, bueno, que éramos, pois, ela era a miña familia e eu era a súa familia. Fixestes un búnker dentro do colexio. Total. Despois, sí, aí foi. E logo, pois, hubo momentos malos como en todos os sitios, pero momentos tamén moi bons, que ahora, da verdad, pois, vamos. Chegan a compensar. Chegan a compensar, eso, medianamente, sí. Pero eu, perdona que exista, contanos algún detalle dese clasismo que a veces é difícil de ver que se ten con xente, por exemplo, que ven do rural ou de niveles máis baixos. Detalles que tú dentro do centro, pois, observas. Algún detalle, te acordas? Se non te acordas tampouco pasa nada. Sí, pero bueno, son así como eu que sei, pois eso, ao mellor pois que estabas as que eran fillas de un médico, o sea, xa de alguén determinado, de personaxes con nome e apelidos. Exactamente, un señor tal, pois pois ao mellor pois non tiñan que recoller o comedor, non tiñan que fregar, non tiñan que facer tropecentas historias que as outras pois si facíamos, andábamos cos caldeiros e cas fregonas e tal e así, e despois de min fixeron unha vaga, porque como traballei ali tanto, pois quedei cansa para toda a vida. Parece increíble, non? Estas historias, aínda que sean hai 30 anos, siguen sendo no século XX e na segunda metade, non? En esa época ainda había bastante xente tamén do Valmiñor que iba aos colexios a Vigo, pois pensando que ese iba a ser o cambio máis positivo, bueno, con boa intención, claro. Sí, claro, sí, por suposto con boa intención, claro. Pero tamén porque en realidad, pois antes, pois eso, quen iba a un colexio de monxas, pois era como unha, pois eso, pois eras máis importante, sí, chegabas a ser unha señorita, e entonces, pois claro, en realidad, pois para meus pais, pois era, bueno, pois querían que fora algo máis ca eles, e con toda a súa boa fe me meteron ali, pero bueno, saliulle, foron por lan e saíron trasquilados, eu sinto moito por eles, pero é o que hai, non hai máis. Bueno, unha vez rematado no amor de Dios, a que seguimos un pouco con co fío da vida. Sí, sí. A vida máis normal de cando xa tes 18 anos, dixeche? Sí. E que pasou aí? Fui ao instituto aquí, o Valmiñor Nigrán, primeiro ano do instituto o primeiro Valmiñor. ano, que foi como moi, buah, e resulta que claro, eu cheguei aí
e de repente pois entraron os profesores e eu levanteime porque tal, e foi un ridículo tan grande que xa despois pois creo que quedei sentada para sempre porque dixo, no, isto non me volve a pasar, entón eu aquí, no. Ainda que chegara o bispo ti de sentada. Eu sentada, me daba igual, porque xa aquilo, claro, de repente, ¡juá! Todo o mundo e tal, porque viñendo os outros institutos, e eu, claro, dixen eu, como iba a ser unha falta de respeto hacia os profes, eu non porme de pé, e así, e aparte que alucinaba, pois que non nos antiguáramos, ou que non rezáramos, ou tal, e o primeiro día, pois era como un descontrol, pero bueno, despois me desmadrei un Tamén o chisquín. primeiro ano do Instituto Nigrán pois foi algo especial, eu tamén o vivín aquí presente, que foi algo especial, non? Sí. Porque entón xa non foi un cambio, porque foi algo máis que un cambio, porque poucos institutos, bueno, o mellor hai moitos, nos recordamos, non? Pois o Nigrán foi moi especial o primeiro ano. Foi, sí, bueno, ahora da verdad. E o retorno e o cambio de vida foi tan traumático como o anterior ou foi máis levadeiro? No, naturalmente foi moito máis levadeiro porque a boa vida acostúmbrase un rápido. Entón, pois non, eso foi genial, foi ir tirando e tal. Entón, como foi o cambio? Como te integraste no Instituto Valmiñor e con a nova xente, cos novos profesores, porque houve moitos profesores, compañeiros. Bueno, é que eu son bastante camaleónica e sí que me adapto moi ben, o sea, con toda, o sea, non tiven así ningún problema, porque de feito tamén había moita xente coñecida, pues, na miña clase pues, estaba a irmán de Juan e outras, bueno, rapazas de aquí e tal, e bueno, entonces pues no, eso pues moi ben. E despois cos profes pues tamén, porque os profes en aquel momento pues eran super enrollados, o sea, posiblemente moito máis do que son agora enrollados. En términos xerais estamos falando. Estás aquí falando con dos profesores. Enrolladísimos eran. Pero bueno, moi enrollados, non? Sí, profes enrollados. A veces sempre hai algún que te fixas especialmente, que tes unha relación pois máis importante que con outros, ou que te encamiña cara a uns tipo de actitudes que ti non tiñas valorado suficientemente. Hai algún especial que non que teñas ou non? Non, eu así, vamos, teño recordo de San Román, aquel profe de arte que morrera de unha sobredosi, pero porque era o que máis andaba con nós e así, pero de todas maneiras como para que me incitaran a min para estudiar ou para algunha historia, non, porque que eu era desde pequena quería ser paisana ou artista e entón pois era algo que nin eu entendía nin os demais tampouco, e entonces pois era aí un pouco. San Román tamén marcou a moita xente, o sea, non ao mellor, como dices ti, no futuro de convertirte en algo especial, pero sí, como persona, sí que hai moita xente que recorda a San Román como un profesor especial. Sí, a min, logo que sí que foi un home, eu todo o que podía decir del é bo porque foi unha gran persona. En todos os momentos escoitaba a xente e era amigo dos rapaces. Quedamos aí un pouco... No, é que é difícil conseguir esa simbiose, non? Entre un alumno e un profesor, porque estás en planos diferentes e difícil, non? Porque desde logo pois me quedo en silencio. Mira, pero dentro de xa estamos unha persona medradiña, non? De contacontos de momento non falamos, non aparece esa capacidade túa para fantasear, para facer relatos, para conversar, aínda non. A historia é que a min sempre me gustou o teatro moitísimo, e cando estaba no colexio pois a profesora de gimnasia pois levaba un grupo de teatro e me quería que meterme a min no grupo, pero claro, na miña casa isto era de titiriteiros e era de bohemios e era de hippies, entón prohibido terminantemente. Bueno, e a min seguiume quedando ese regustillo, esa necesidade interna, e tal, dentro e tal, bueno, entón despois a vida foi pasando cos máis e cos menos e tal, e despois de moito tempo, cando tiña 34 anos, un día topei un folleto que decía que abrían un grupo de teatro que empezaba en Nigrán, e me fun ao concello, nin sabía quen iba a dar nin quen non iba a dar, e me metín, e dende aí foi donde eu empecé a coller forza, ganas
E de feito é que eu aconsello a todo o mundo, porque a min curoume dunha depresión, e non me importa decirlo pola radio, digo bolo de verdade, pero sí que foi algo pois como moi importante, porque era algo que estaba buscando dende había moito tempo e que aí o topei. Estaba Alicia Borrás, sigue Alicia Borrás, sigo con Alicia Borrás, o que pasa que, bueno, xa busquei máis saídas por aí e tal, pero bueno, sigo con O sea, que foi unha vocación tardía ou... vocación tardía. Ou era unha vocación frustrada? No, era unha vocación, eu creo que era eso, unha vocación frustrada. Eu de pequena me decían, que queres ser? Artista. Pero claro, como comen uns pais con unha mentalidade Poden estar escoitando. igual, pero bueno, máis bien religiosa, de derechas, esas cousas todas, bueno, en fin, ¿no? Entón, claro, era imposible. Entón, aquilo pois era de ser alcahueta, ser unha, non sei, o sea, que non pouco serio. Non era eso, era unha cousa... Os pais que cousa... estaban deseando que tuveras un futuro plenamente asentado, organizado, que se esforzaron en mandarte, amor de Dios. Claro, E despois de facer coume marchei ao Aloia, con todos os respetos. Contanos algo. Aloia é unha escuela superior de secretarias. No Castro, non? Sí, señor. Tamén elitista. Sí, tens que por pasar, certo. temos que pasar por esa época, tens que Escuela contarnos algo superior de de aí. secretarias que es con muchos respetos de lo Opus Dei, como Sí, porque- diría unha veciña miña do Opus Dous. E entón, Porque non sei se se pode preguntar, pero Tico que te hacha algo con eso, non? no, eu do Opus Dous non fui nunca. Nunca? Nunca en la vida. A misa iba e ainda vou todos os domingos. Pero de Opus Dous nunca fui. Lo juro que no. Pero porque... Pero esa escola de secretarías tamén había a escola de secretariado da Caixa de Aforros Sí. e había a máis elitista que era a do Aloia. Exactamente. E tamén pero foche eu outra fui vez unha- a elitista. a recair A la na élite, a la mesma élite. pedra. Cuidado, exactamente. E que Bueno, eu quería ser la baronesa Thyssen. A- Bueno, na miña casa, en fin, é unha... A formación aí se sería tan espectacular que, vamos, non tuveche problema na vida, xa? Despois de pasar, por amor de Dios... En fin, sin comentarios porque traballo, mira, nada, como non sean malambre, e logo, pois pouco a pouco, porque me metín eu en estas historias, pero bueno, como traballo e buscar unha estabilidade... Pero e rematache ali na Rematache, escola de No, Aloia. marchei 7 veces. Sí. É que son, Dios mío, é que hoxe están desfalando con Marita Desastre do Valmiñor, porque, bueno, ahora a verdade, se falou con Carlos Casares, pois tamén é importante falar con alguén desastre, pero no? te comentaremos unha cousa, Carlos Casares tamén escapou do seminario, Sí. eh? Así? Ai, non, ti que pensas? Escapou. Bueno, pues eu- Solo unha vez. No, eu 7. Pero que cando escapara mirara a Franco ou algo así, non? Entón- E a 7 foi a vencida e xa, Non te deixaron volver a entrar. no. Ah, non. Ademais, eu xa facía pancartas no encerado polo que me conviña a min e tal, e entón depois nunca máis, porque que era moito pa elas. Pero, así un pelín, un pouco máis serio, foi tamén unha etapa difícil para ti, porque xa eras unha persona que anos tiñas? Entre hasta os 23, entre que sea, iba e volvía, O trato era diferente, non? era Persoas adultas. diferente, pero bueno, pero ahora da verdad, pois bueno, ao final marchei a traballar na guardería San José en Borreiros. Borreiros, Ah, no mar. Sí, sí, señor. E aí estuve, outra vez las monjitas, sí, señor. Se cruza na túa vida, Buenas noches a todos, aquí estamos. E nenos que xa hoxe son mozos, porque claro, porque daquela época e tal, pois nenos que, bueno, unha rapaza que me deixaron con 14 meses, hoxe está casada, con eso xa digo todo. E así, e logo recunquei nunha residencia que elas mesmas abriron, que era de anciáns en Santa Rita, en Vigo. A guardería San José ten as mesmas irmáns, levan sí, unha unha historia, residencia. ahora por medio da Xunta e tal, pero tamén marchei dali. Bueno, tamén contáronos... Marchei dali. Ai, tamén. Marchei, sí. Marchei porque topei un mozo. Ai, Dios mío, vou a falar de intimidade. Bueno, me topei un mozo e resulta que elas quería que quedara de monxa. A verdade, como eu, os meus, as miñas... Tendencias. Pretensións. O que había vivido antes, Sí. como se dice,
os meus Vivencias. antecedentes, Ah. os meus antecedentes, pois claro, eran e son en realidad tan religiosísimos que entón, claro, era la perfecta monja. Sí. Pero na porta topei ali a un e agarreime al como un clavo ardendo Vale. e queimeime. E que lle íbamos facer? E queimeime. E duroume 3 anos, e menos mal que me durou 3 anos, que se me chega a durar máis. Pero non foi con quen te casache despois. Claro, Ah, sí? claro, Juan, claro. É que non miras, es que, en fin, é que eu esas cousas non me gusta dicilas, pero eu nunca lixei moito na vida, e o único que lixei foi ese. Entón, claro, despois xa me despedín porque non me quedaron ganas de volver a lijar, Bueno. Ora tamén supe dicir, ai, venme a buscarme un mozo, porque claro, para mí aquilo era un trauma decir, e cantos, eu nunca tuve un mozo, era horroroso, non? De todas formas, hubo unha persona tamén que, según nos contaron, e parece que hai algo de eco, non? Sí. Sigo. Que tamén te marcou un pouco na túa vida, así, non sei, dos anos, de cando tiñas 20 anos, que era Miguel Rubines, Miguel Rubinos. que é amigo común, Sí. en este momento Miguel- carteiro en Vigo, Miguel Rubinos. e que pois, tes algunha experiencia especial que contarnos ao mellor. No, bueno, Miguel Rubinos, bueno, con todos os respetos, Migueliño, si andar por aí, pois, bueno, ao mellor non che gustaría que conteu estas historias túas, e aquí No, Juan seguro que sí. está meténdome en un No, seguro que compromiso. tamén me vai a meter a Miguel os compromisos. Entón, pois, bueno, Miguel pois foi un rapaz que eu conocín pois cando empezou a vir a veranear aquí e tal, e logo pois bueno, pois de repente pois Miguel unha temporada meteuse no Hare Krishna. e entón pois eu recordo que unha vez pois que fui a casa dele e que me regalou un rosario por así de moitas bolas, moitas e entón dixome, mira, Nieves, vamos a rezar o Hare Krishna. E entón estivemos toda a tarde alrededor dun pozo e dicíamos Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. E eu cando acabei pensei que toleaba e durante unha temporada pois non volvín, pero sigue sendo un gran Pero ti non amigo. seguiche, non te meteche no Hare Krishna, non? Non me metí no Tampouco, Hare igual que no Opus, tampouco. Non me metí, Andueche no perímetro, Sí, nas andueche aí. beiras, Sí, rondando. En todo caso, a túa experiencia religiosa é múltiple, variada, Desde logo polifacética. que sí, e que é máis, estuve en Tui porque cando fixen COU, pois claro, pois, bueno, ai, por favor, isto de la radio me compromete que estou descubriéndome cosas que non debo, no. Pois bueno, eu era amiga dos porretas, vamos a falar así claro, no, bueno. E entonces claro, pois resulta que como cargar a dúas e tal, o pai dixo, bueno, esta vamos a quitala deste ambiente porque normal, un pai pois quere esas historias. Claro. Alá marchei eu para as monxas de Tui un verán enteiro. E nas monxas de Tui, Que monxas eran? as monxas as que teñen As agora europeas? non sei, son as que teñen a En frente da residencia. catedral? No, a que teñen a residencia dos vellos en Tui. Sí. E resulta que, bueno, que ali estaba eu e tal, e tamén foi a dar ali unha rapaza que era evangélica. O que che faltaba, xa. Claro, eu aburríame tanto, dixo, mira, ven comigo e tal. E tiñan ali unha capeliña, e eran cos gitanos de Tui. Entón eu iba ali e tal, e de, gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. E eu miraba ali, e además decía, isto é super original, porque confesábanse en alto. Entón, bueno, eu estaba caladinha, tal. Pero despois, como eu seguía indo con ela, mentras estaba ali, porque senón me aburría moito, pois, resulta que un día dixeron, bueno, pois vámola a bautizar. E entón, eu sempre fuxín, porque puse pies en polvorosa. Entón agarrei e dixen, ui, aquí vanme a bautizar e despois a ver se vou a facer un sacrilegio. E ela jomou para o infierno. Entón nada, marchei e collín o autobús da Guardia e un día collín as maletiñas e aparecín na miña casa porque aquilo xa era moito demais. Para min e para os meus pais seguro que sería ainda máis. Bueno, era toda unha vida marcada por experiencias de distintos signos religiosos, aínda que con moito respeto, quero decir que acabas de decir que aínda hoxe profesas con toda... Sí. Efectivamente, o sea que non se queda unha experiencia traumatizada, simplemente son experiencias vividas que sucederon e que as estamos pois simbolizando. Eu todos os dominguiños vou a misa, sí señor. E las fiestas de guardar tamén, cuidado. Pero bueno, pero vouche dicir outra cousa. Pero
La primera manifestación del bloque que hubo en el Valmiñor, en la cabeza de la cabeceira, fun eu. E contra que era? Aí xa non sabe. Autovía non, autodeterminación. E daquela, sí, non é desta. Que así, e eu foi por xa Ramallosa sei. que rachaba o Valentón. e eu levaba a bandeira e tal. Entón, pois Iso tamén debeu ser. pois o primo de miña nai, pois chamou a miña nai e dice: Esta rapaza. "Marujiña, Marita va que, ai, alabados a Dios, esta raparija este tolo de todo." E que íbamos a facer? Pois eu si, e fun de erga, e fun do bloque, agora non son de nada. Ahora son de independiente, pero vamos, pero sabes que de todo. Eu na miña habitación tiña unha foto do Che Guevara, que indai pouquiño que a quitei, e outra do Papa. Os dous xuntos. Así son eu. En moitos lugares do mundo está o Che Guevara co Papa, non penses ti, O sea, en todo o que te digo a da liberación. Mi líder era o Che. En América Latina son dúas Que figuras. papa, que papa? Este de ahora. O de ahora? O de ahora. Sí, este de ahora. Pero, bueno, antes estaría outro. Non, pero eu o que recordo é este de agora. Sí, señor, sí. Vamos a facer o descanso das 9:30 que están a punto de chegar. Vamos a rematar xa un pouco co que é a vida de nosa visitante de hoxe, porque si non vamos a acabar o programa falando solo da súa vida, e vai causar problemas cos amigos, e sobre todo cos enemigos. E vamos a facer un pequeno descanso, logo seguimos a falando pois da trayectoria de Marita, pero xa profesional. Perfecto.